A consellera de Promoción do Emprego e Igualdade, Elena Ribo, acompañada do delegado territorial da Xunta Nourense, Gabriel Alén, puso hoxe de relevo que a Xunta inviste máis de medio millón de euros para formar durante 12 meses unha vintena de alumnas e alumnos no marco do Obradoiro de Emprego Vía da Prata 2, desenvolvido en San Cristóbo de Cea, Piñor e Vilamarín. Fixo na visita a este Obradoiro de Emprego Dual, centrado na albanelería, nos aproveitamentos forestais en atención sociosanitaria, onde puxo de relevo a colaboración dos tres concellos para sacar adiante a iniciativa. Pues céntrase na albañilería, no forestal, no ido sociosanitario, que penso que son idos bastante importantes nesta comarca, ¿no? Na parte de albañilería, porque o sector da construcción, bueno, non só aquí, sino en toda Galicia, demanda profesionais, no ido forestal, porque temos que un empresario bastante importante, ¿no? No ido da madeira, aparte da recuperación dos montes, e no ámbito sociosanitario, porque somos a provincia máis envellecida, ¿no? de Galicia, por lo tanto, incluso pídeme cada vez máis reforzar, non só aquí en Ourense, sino en toda Galicia, os obradoiros sociosanitarios, porque son moi demandados. A titular de Promoción do Emprego e Igualdade referiuse aos obradoiros de emprego como ferramentas fundamentais para dotar a poboación activa de formación de calidade ao tempo que se desenvolve un traballo productivo de utilidade pública ou interese social, fortalecendo piares fundamentais da nosa economía.